Luisa Villalta Gómez naceu na Coruña no ano 57. Quería tanto a cidade que para ela dicir cidade alta ou cidade era como dicir a Coruña. Non vayades pensar que cando escribía só o facía pirra os da Coruña. Ela pensaba en Galicia e no mundo enteiro. Un día escribiu un nome con poño de pase senón de todos. Tamén lle gustaba o pan de Carral, os queixos de Cambre, o peixe de Muros e Vigo. Se licenciouse en Filoloxía Galega, Portuguesa e máis en Hispánica. Iso sí que foi estudar. Foi profesora de Lingua e Literatura Galega en institutos de Oleiros, Ferrol e Sada. Escribiu artigos en xornais e revistas, publicou libros e gañou importantes premios literarios. Unha biblioteca a reventar de libros. Escribiu contos, novelas, moitas poesías e tamén 5 pezas de Atlais. E a propósito do teatro, casou con Paulino Martínez Peleiro, que era compositor musical, escribiu e profesor. E foi Paulino que lle compuxo a música para a obra de teatro O Paseo das Esfinxes. Ademais de falar galego e castelán, sabía alemán e francés e italiano. E agora, queridos e queridas, tachan, imos entrar no país da música. Bach era un dos seus compositores favoritos. Luisa era moi aplicada e traballadora, fixadevos que mentres estudaba no colexio, no instituto e na universidade tamén foi ao conservatorio. Si con o frito anos comezou a estudar con los conservatorios. E outros detalles. De pequena ata chegou a traballar de extra nalgunhas óperas. Que vos parece? Tanto se aplicou que acabou especializando en violín. E o violín chegou a ser o seu amigo inseparable. Pois sí, co seu violín formou parte de grupo de música de cámara. Pero claro, tivo que practicar un montón. Como decía ela, ensaiamos todos os días do ano e había que repetir e repetir todos os días. Tanto lle gustaba a música que redactou un traballo titulado O outro lado da música, que relaciona a música coa poesía galega ao longo da historia. En nós, como Luisa Villalta, traballamos todos os días do ano.
gustáballe a ecoloxía, os dereitos das nenas e das mulleres, a paz no mundo. Tamén lle gustaba o pan de Carral, os queixos de Cambre, o peixe de Muros e Vigo. Luísa licenzouse en Filoloxía Galega, Portuguesa e máis en Hispánica. Iso sí que foi estudar.